Como vimos anteriormente, o diferencial é absolutamente necesario nos vehículos para permitir que, cando facemos curvas, a roda exterior dé máis voltas que a roda interior. Pero isto traenos no todoterreo un importante problema, que é cando estamos en unha situación complicada, onde podemos ter deslizamentos, onde podemos ter firmes irregulares, as dúas rodas que queden en debilidade, dúas rodas que queden con pouco apoio, unha de cada eixe, poden levarse toda a forza do motor, poden roubar toda a forza do motor, mentras que as outras dúas rodas que están firmemente apoiadas non reciben para motor. Por exemplo, na situación na que temos este vehículo aquí, témolo en un típico cruce de pontes. Vemos que esta roda está firmemente apoiada no suelo, ten peso do coche, co cual esta roda nos permitiría avanzar, pero non lle vai chegar forza porque o diferencial non o vai permitir. O diferencial vai a mandar toda a forza a súa compañeira, que é aquela roda traseira dereita, porque está en unha situación de casi non toca o suelo. E tamén a roda dianteira esquerda. Esas dúas rodas, que están en debilidade, que están con pouco apoio, vanse levar toda a enerxía do motor. E non vai chegar, porque o diferencial non o permite, a esta roda que está firmemente apoiada e a dianteira dereita que tamén está en apoio. Vamos ver.